Satisfeito non pola posición, eso é unha cousa que ven dada por algo, non? Entón, satisfeito por ese traballo, eu diría xa que de infantís destos rapaces, nos que a partir do segundo ano competiron todos e cada un dos anos nun sector nacional, eso non é nada sinxelo, absolutamente nada sinxelo. Fixeron, de feito, ese primeiro ano en infantil de segundo ano un top 8, e a partir de aí continuaron crecendo e demostraron ese crecemento, esa evolución a través dos anos, superándose ano a ano. Polo tanto, satisfeito non tanto polo segundo posto, sino polo que significa ese segundo posto, que é toda unha carreira, todo un camino de evolución de un traballo que iniciouse fai moitísimos anos e chegou ata aquí. Bueno, falábamos antes de que así podíamos decir que non había favoritos, que os 4 equipos chegaban máis ou menos a igualdade de condiciones. Eso sí, o Baracaldo quizáis un pouco por un paso por enriba, sobre todo a nivel físico. Sí, a ver, eu penso que o mellor que se pode chegar a un sector nacional, evidentemente, inda que son atópico, evidentemente estamos hablando de os campeóns e subcampeóns de diferentes comunidades autónomas, entón as diferencias son mínimas, vale? Penso que nun sector o mellor que se pode decir é que hai equipos que che poden gañar, pero que ti tamén podes competir e podes gañar. É moi raro que haxa un favoritismo de un 90% a 10, por exemplo, non? Este era o caso, especialmente aquí penso que con Baracaldo a de Marenós, e como ti ben dis, pois un factor físico un pouquito por encima do Baracaldo, que ademais ese factor físico ao seu favor de antropometría e de peso acompañaba con moitísima intensidade defensiva, con un alto componente de competitividade na súa liga, moito máis que o que tivemos en Castela León e o que tivemos nos aquí, o que tiveron o Balonmán Logroño na Rioja. Eso, lóxicamente, en partidos que se van a definir por un mínimo, pois evidentemente conta moito, e así foi especialmente no partido de onte, no que Baracaldo enfrontouse a nós, e tamén no primeiro partido no que Baracaldo enfrontouse a Demar, que ao final levaronse nos últimos instantes 2 partidos igualados. Penso que por ese factor físico, pola súa intensidade defensiva especialmente, e tamén por ese factor competitivo do que falamos. O que te dis, non, contra equipos así hai que estar ao 100% e todo o partido dende o primeiro ata o derradeiro. Sí, eles son moi regulares, lóxicamente teñen as súas debilidades tamén, pero se esconden moi ben, minimizando os seus errores, xogando moi sinxelo, por exemplo, no ataque posicional, dunha forma moi organizada e moi cerrada, e depois en defensa con esa intensidade defensiva da que hablábamos, con moitísima solidariedade nas axudas, eso acompañado dun factor físico, como dicía, de maior antropometría e maior peso con respecto aos seus rivais, pon moitísimas dificultades a estes, e obriga aos equipos que xogan contra eles a ter esos 60 minutos sin ápice de erro prácticamente. Bueno, co campeonato galego e agora esta segunda posición aquí no sector nacional, damos por boa esta tempada. A temporada damos por boa. Penso, bueno, eu nas entrevistas que tivemos xa sempre o digo, non? Ao final non no deporte, na vida. Recordamos aquela frase de Michael Jordan, non? Das veces que tivo as moitas veces que tivo que perder para gañar. Bueno, pois é verdade, perdemos máis que gañamos. Bueno, pois neste clube nos últimos anos, e non digo equipo juvenil, estamos máis acostumbrados ao segundo que ao primeiro. Eso é un rara avis. Tentaremos seguir por este camiño, pero desde logo hai que dar este mérito ao equipo juvenil, que algo tan complexo como que falábamos anteriormente, que dende infantiles ata que acaban a súa etapa en juvenil non se baixarán do podio galego e non se baixarán de acadar esa clasificación para un campeonato de España. Luis Fernando, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e enhoraboa polos resultados. Moitísimas gracias a vos por todo, aquí estaremos, porque necesitedes.